Vaga de solidariedade para coas persoas que colaboran na extinción, tamén para os veciños que sofren, entre eles tamén eses gandeiros que precisan axuda para seguir dándolle de comer ao seu gando. Rolos de erva seca e alpacas para todos os gandeiros afectados polos lumes. Neste punto no que estamos de Cualedro é de onde saen esas provisións para todas as explotacións e para todos os animais desta comarca. En Ourense, na provincia, hai 5 máis. Hai gandeiros que se quedaron sin nada, non teñen nada que darlle ao seu gando, e a Xunta de Galicia, a través de Medio Rural e a través de donacións de gandeiros de toda España, pois estamos tratando de dotalos de alpacas de erva e de palla. Traémoslo por parte da Xunta para axudar aos gandeiros afectados por lume. E con este camión cantos levades xa descargados? Levamos de 7 a 8 solo aquí. Ardeu todo, a totalidade do pasto. Teremos como uns 700 metros que se salvaron, pero non podemos acceder, posto que teñen que pasar as ovellas como uns 700 metros todo polo queimado e asfixian. Hai que apoiar a estes gandeiros, non? Porque fan unha labor moi boa, porque alá onde estábamos pudemos observar que o lume non se propagaba con a intensidade que se propaga donde hai sestales. Entonces hai que apoialos porque moitos deles pois están cansos de que isto que cada 4 anos que suceda. Como estades facendo, Xinda, para que elas se alimenten? Estamos lle dando erva e agua. É o único que están comendo, pero estas ovellas non poden estar moitos días así, porque chega un momento que non comen, aínda que morran ca fame non comen. Lo recolledes e traedes aquí ou tamén lle levades a algún gandeiro? Tamén lle levamos, por exemplo, a Godiña, e tamén a Viana do Bolo, a Chandrexa, a donde nos manden eles. Arranxábame perfectamente se seguira pastoreando en extensivo. Si non, veremos, porque, claro, ahora eu non iba a meter erva seca porque estaban comendo fora. Ahora teño que metela todos os días. Entonces, bueno, pode que me chegue, pero non creo que me sobre. Está nos dando cobertura aos gandeiros do Concello de Cualedro e aos gandeiros do Concello de Monterrei. É un sitio que queda céntrico, é fácil, os mesmos gandeiros de por aquí estánse axudando uns aos outros, eles saben as necesidades. Ora mesmo, dicirlle a todos que só estamos acudindo aos que realmente non teñen nada, pero bueno, sabemos que ao longo destes meses hasta que chega a primavera e volva a haber pastos vai a ser duro. Entonces non só se vai a quedar neste día de darlle hora suministro destas alpacas, sino que durante estes todos os meses estaremos pendientes deles. A Xunta e a Medio Rural vaiselle pedir que lle sigan dando cobertura para que non teñan que pechar as súas explotacións e non o pasen mal.